Este pequeño local da zona bella de Santiago é coñecido como o Bar dos Cogomelos desde hai décadas. Uns anos atrás, a nova dirección decidiu non desbotar as receitas de cogomelos máis famosas do sanxeiro local compostelán, que, canda outras preparacións da carta, lle valeron un solete Repsol en 2021. En temporada alta chega a despachar alrededor de 20 kilos de cogomelos nun día. Tenemos más de 10 recetas con ellas y es imposible concebir una mesa sin seta porque es el plato estrella. El producto que usamos es fresco y lo manipulamos también bastante poco. Cando remata a temporada de silvestres frescas, como a maioría de restaurantes, abastécense de especies cultivadas para poder seguir atendendo en fresco a clientela habitual e os moitos foráneos que se achegan ante a fama das súas racións. Este año hubo algo más, sobre todo boletos, que el año pasado apenas tuvimos, pero bien, se vendió mucha, hubo bastante, pero muy poco periodo de tiempo. Foi moi bo ano, moito boletos, moito lengua de vaca, moito níscalo, foi unha temporada que é moi boa calidad. Nos temos cogomelos durante todo o ano conxelados, no? Pero é moito máis bonito e moito mellor traballalo durante a súa temporada. A temporada quizáis foi breve, pero boa en cantidade e calidade grazas ás condicións de humidade e temperatura que lles gustan aos cogomelos para agromar. Humedad relativa entre 70 e 80%, a temperatura entre os 15 e os 25 graus. Cos cogomelos agroman tamén e medran ano a ano os afeccionados a apañalos para autoconsumo ou como pequeno sobresoldo. A normativa da Xunta establece que se poden recoller 2 kilos por persoa e día. O Concello de Guitiriz foi dos primeiros en distribuir con grande éxito un carné anual de recolector de cogomelos como hai noutras comunidades españolas. Bueno, tuvo unha acollida sorprendente. Os residentes dentro do ámbito parroquial con residencia fija dáselles gratuita. E os de fora, de San Xoán de Legostelle, pois cóbraselles 20 euros por ano. E darlle valor ao rural. Canda a afección proliferan as asociacións micolóxicas que proporcionan seguridade ao facilitar o contacto dos usuarios con expertos e información sobre as variedades locais. Facemos todos os anos un curso de iniciación de maneira que, cando acabe o curso, que aproximadamente sobran unhas 50 horas, identifiquen pois a maioría das especies que aquí abundan e que son bos comestibles. Tamén houve galegos pioneiros que adivinaron o potencial. Esta empresa familiar exporta cogomelos galegos a toda Europa, herdando a tradición da avoa da actual dirección, que empezou a comprar e vender cogomelos silvestres en 1949 nunha taberna ultramarina de Vilalba. Exportanos frescos en temporada ou en conserva o resto do ano. A estas alturas pois estamos con venta en fresco exportando xa o que son setas de inverno e de outoño. Bueno, algo de cibarios, lenguas de vaca e cantarela tubiforme. En Galicia medran unhas 1.600 especies de cogomelos, 10 delas tóxicas. A última morte por consumo equivocado foi en Quintela de Leirado en 2020. Para evitar intoxicacións, micólogos e asociacións insisten sempre na formación e na precaución. Hay que implicar todos os sentidos. A parte da vista, o olfato é moi importante porque casi todas teñen unhos cheiros máis ou menos particulares, incluso a veces nos axuda a determinar a especie, só polo olor. ¿Vale? E despois, pues, o tacto incluso, ¿no? Ver como rompen. Non podemos identificar cogomelos por ditos, lendas ou por o que diga o veciño. Temos que estar sempre seguros ao 100% a hora de recoller un cogomelo para consumilo. Polo tanto, as dúas máximas serían formación e precaución. Ante calquera dúbida, o mellor é non consumir o exemplar. Para total tranquilidade están os locais que enxarzan as cualidades nas súas receitas. A pequena gamela compostelá celebra o ano que ven 50 anos cociñando cogomelos como bandeira. Deliciosa sabedoría popular nun prato.